A Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado organizou en Santiago un encontro con preto de 150 informadores xuvenís con motivo do Día Europeo da Información Xuvenil que se celebrou o sábado 17 de abril. A cita supuxo un foro de reflexión sobre o uso das redes sociais por parte da mocidade e sobre o papel que poden ter as oficinas municipais de información xuvenil, OMICS, ante estas novas formas e ferramentas de comunicación. Ademais, no acto presentouselles os participantes o novo portal da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, que nunhas semanas comezará a funcionar e así substituirá o actual. O obxectivo é que os profesionais do ámbito xuvenil poidan facer as súas observacións e aportar as súas ideas. O encontro, que se desenvolveu no Hotel Congreso de Santiago, iniciouse ca presentación dos programas e actuacións que está a desenvolver Xuventude e Voluntariado. O director xeral do Departamento Autonómico, Ovidio Rodeiro, foi o encargado de expoñer as principais medidas que está a levar a cabo o goberno galego no eixe da mocidade. Pretendemos, pues, que, como decía Suso, que este encontro de ámbito autonómico que celebramos aquí, ir non só celebrar esos encontros provinciales, sino estamos xa con unha experiencia piloto na provincia da Coruña para que empezar a facer encontros territoriais, non provinciais, sino aproveitando a infraestructura das casas da xuventude, vais a tratar de complementar durante toda a legislatura pois unha rede de servizos á xuventude que estarían formados polas 12 casas da xuventude, polo centro coordinador e polas oficinas dos centros Quero, que sería unha red de 17 centros, e a través desa red de 17 centros pois prestar todos os servizos á xuventude que poidamos. Acompañar este proceso tamén con unha red de equipos de animación xuvenil que poidan prestar de apoio ao persoal das casas da xuventude. Tamén vamos a traballar, estamos traballando xa pois, nun plan de movilidade xuvenil no estranxeiro, co objetivo fortalecer que a xente xoven poidan facer visitas aos estranxeiros, sobre todo pois, asociadas á mellora do currículum e ao aprendizaxe de idiomas. Vai ser tamén ao longo desta legislatura dirixida a xente xoven tamén unha orden de axudas para fomentar a autonomía xuvenil asociada a outros temas de carné de conducir, pero solo para os chavales entre, estamos no vendo, entre 18 e 19 anos, para facilitar que os xovenes non se retrasen tanto a hora de sacar o carné, tamén asociado a un tema de seguridade vial. A continuación, o profesor da Universidade de Santiago de Compostela, Miguel Anxo Bastos Boubeta, levou a cabo un relatorio sobre a xuventude nas redes sociais, un espazo de socialización e comunicación, 20, Facebook, Twitter e YouTube. É un cambio na forma, non no fondo. A ver, redes sociais existen sempre de toda a vida. Desde os tempos das tribus, das cavernas, máis ou menos unha persona conocía 150 persoas. Durante a historia, máis ou menos, unha persona trata, máis ou menos, con certa regularidade, con certa solidade, 150 persoas. Se vemos a media dos usuarios do Twitter ou a media dos usuarios do Facebook, son 150 e 200 persoas. É promedio de uso. Dizer, non hai cambio na cantidad de persoas que tratamos. Cambia na forma en que as tratamos, que é moi distinto. O remate da exposición, o mestre moderou un debate sobre as diversas experiencias nestas redes, no que interviron usuarios de cada unha delas. Tras unha pausa, abordouse o uso das redes sociais nos portais web das administracións públicas. Para rematar o encontro, Rodeiro Tato presentou o novo portal de Xuventude e Voluntariado. Un xantar no Hotel Congreso puxo fin á xornada que conmemorou o Día Europeo da Información Xuvenil.